O material que levaron foron 10 arneses de adultos, 4 de nenos, os rescatadores que tiñamos para poder baixar os nenos dos puentes colgantes en caso de que teña algún problema con eles, e as liñas de anticaída para poder subilos aos que están en máis altura para evitar que os nenos caian abaixo. Toda unha serie de material por un valor aproximado duns 4.000 euros. En torno a 4.000 euros foi o material que levaron. A parte eran arneses que estaban sin utilizar, totalmente novos. E xa che digo, o problema despois tamén era os rescatadores, que é imprescindible para poder utilizar o parque. De feito, agora non podemos utilizarlo hasta que teñamos todo ese material. A empresa que resultou adxudicataria do concurso convocado polo Concello para a explotación deste espazo de lecer xa cursou a súa correspondente denuncia. A parte do custo económico, o incidente provocará un retraso na apertura das instalacións, xa que lle será prácticamente imposible poder inauguralo na época do Nadal, como tiña previsto. E queríamos aproveitar agora un pouco o comezo de funcionamento nas vacacións de Nadal, porque, para que os nenos superan o que se estaba facendo, as actividades que tiñamos previsto realizar ali. A empresa agarda agora a chegada do novo material para poder iniciar canto antes a actividade. O que tarda agora en chegar o material novo, montar todos os arneses coas líneas de vida e todo os mosquetóns que son necesarios para poder subir os puentes, e tan pronto teñamos o material, a empezar a actividade para darlle un pouco de uso e disfrute desa zona que está totalmente como abandonada, por así decirlo, e creo que é un impulso moi importante a nivel turístico nesta zona.